Este foi o momento no que o Taboada anotaba o 3 a 1 esta fin de semana na Medela ante o Bóveda. Con este se alevan sete partidos consecutivos en perder. Por demorado agora están de sétimos e valorando avanzar máis na tempada para pensar en amoldar objetivos, que de momento seguen a pasar por manterse. Foi un encontro intenso no que o locais lograron despregar superioridade que se traduciu no marcador. Foi un partido, a verdade, que moi traballado, non... Eh, o equipo xa sabíamos que o once que tiñan que era moi competitivo, o, eso sei, o final penso que o Tabada foi bastante superior, pero xa digo, nos primeiros 65-70 minutos penso que o Bóveda estivo aí, eh, causou nos bastantes problemas, sobre todo en xogo frontal, en xogo directo, e ao final sí que físicamente eles baixaron, nos, eh, foi o, mellor, o mellor momento de partido, chegamos con máis forza ao remate de partido e isto un pouco a, a clave. Non? Suman 30 puntos e de seguir así pronto poderían amarrar a permanencia sen pensar aínda en nada máis aló. A salvación ainda, aínda vai haber que remar bastante, de todavía quedan moitos puntos por diante. Non nos podemos eh, desfiar, eh, fiarnos prácticamente, eh, a eh, Liga está moi apretada e eh, todavía é moi cedo. Non? Eh, o que sí de ter, algún, sobre todo neste mes, nestes dous meses eh, seguintes de ter resultados positivos e sí que xa se poderia pensar noutra cousa, pero de momento todavía é, xa digo, é bastante cedo e eh, todavía pues, temos agora de enfrentamentos cos equipos de arriba que van ser un pouco clave de, de cara a ver as aspiracións do equipo de aquí a, a final de temporada. A vindeira xornada teñen cita en Foz, a casa do líder. Un equipo moi, moi poderoso, sobre todo na casa, E xa digo, nos vamos ir ali con bastante, con pouco que perder e con moito que ganar. E levamos unha racha boa e intentaremos continuar esta, esta senda de, de vitórias e, e de empates que de momento son seis consecutivos, sete que de hoxe.